Durante 300 anos ninguén soubo en Compostela onde estaban os supostos restos de Santiago. Literalmente, perderan o apóstolo. No século XVI agocháronse as reliquias por medo aos saqueos do corsario inglés Francis Drake, aquel mesmo que fuxera da Coruña ante a resistencia da cidade, liderada por María Pita en 1589. Co paso do tempo perdeuse tamén a memoria do lugar onde quedaran os restos e así pasaron 3 séculos ata a chegada á cidade dun home que decidiu apostar forte. Miguel Pallá y Rico, cardeal, valenciano, e con algo moi pouco habitual, determinación. A súa idea era buscar os supostos osos de Santiago na contorna do altar maior da catedral. Se non aparecían, o golpe sería definitivo. Se aparecían, había que demostrar a súa orixe. Na noite do 28 ao 29 de xaneiro de 1879 levantouse o chan dunha pequena capela que estaba detrás do altar maior e aí apareceu un nicho de pedra, osos esnaquizados en máis de 350 cachos, 3 esqueletos. Comezou daquela unha investigación científica como poucas veces antes se vira dentro da igrexa, forenses, análises químicas e comparación con restos antiguos. Conclusión, non se podía probar todo, pero tampouco negar nada. Non parece temeraria, dixeron, a crenza de que estes osos sexan do apóstolo e dos seus discípulos Teodoro e Atanasio. O Vaticano tiña a derradeira palabra. E Roma dubidou ata que apareceu en Estea unha peza clave, un pequeno fragmento de cranio conservado en Pistoia, en Italia, a única reliquia recoñecida do apóstolo que non estaba en Galicia, agasallo do arcebispo Gelmírez, obispo daquela cidade no século XII. Entre os restos atopados en Compostela faltaba exactamente ese oso. E din, non nos quezamos, que Santiago morrera decapitado. As pezas empezaban a encaixar. En 1884, o Papa León XIII, amigo persoal do arcebispo de Santiago, sentenza na bula Deus Omnipotens. As reliquias son auténticas pros católicos. Se vas á catedral, subindo as escaleiras que levan a dala aperta ao apóstolo, verás no chan dunha capela pequena un espazo acristalado. Aí apareceron os restos e recuperouse a historia en 1879. E con ela, o camiño e a peregrinación a Compostela.